A pel como concepto é o lazo que une as dúas propostas fotográficas que estes días se expoñen no campus de Ourense. Os autores son o vigués Xavier Fernández, que reflexiona sobre o que hai máis aló das apariencias, e a chilena Gabriela Rivera, que construe unha poderosa alegación contra a infamia e a crueldade. O vestiario de femia sorprende e interpela a todos os que pasan polo Paseo da Igualdade no campus de Ourense. Unha serie de retratos fotográficos realizados durante anos pola artista chilena Gabriela Rivera Lucero, que de xeito artesanal construe máscaras con peles e entrañas de animais sacrificados, refugallos da industria cárnica. Son creacións impactantes cargadas de simbolismo. Cada máscara representa un animal que na nosa cultura temos asociado con insulto á muller. Raposa, víbora, cadela. Un vestiario, pois, que se instala na crítica feminista á estigmatización histórica das mulleres a través da linguaxe. Primeiro, hai un tratamento, digamos, semántico, de como se denuncia o uso desas palabras con insultos ás mulleres. Está denunciando o feito de usar ese contido semántico das palabras para enfrentalo ás mulleres. Se está facendo un traballo fotográfico canónico, o sea, polo libro, de iluminación, de toma. Estáse facendo un traballo artesanal que ten moito que ver coa cultura daquela provén, de Chile, traballo con máscaras, é a súa especialidade. É unha performance, porque ela é a portadora desas máscaras que fai, e, polo tanto, é unha proposta fotográfica total. A pel é o nexo que une a proposta fotográfica de Gabriela Rivera coa do vigués Xavier Fernández, que mostra as súas últimas obras na sala Alterarte, tamén no campus de Ourense. O creador invita aos espectadores a ler significados que van máis aló das apariencias. Como noutras mostras anteriores, Xavier Fernández desprega conceptos moi elaborados que nós, os visitantes, debemos interpretar a través de indicios. Xavier Fernández, nesta exposición, crea un espacio fotográfico que de alguna forma te inclúe queras ou non queras. É dicir, que en este caso o que despliega é o espazo do fotográfico, que vería determinado pola amplitude de gama ou pola escala de valores que é capaz de reproducir a fotografía. Por iso hai unha serie que é central, que son as fotografías por un lado blancas e por outras negras, que están no límite do blanco, están un punto antes de desaparecer a imaxe, e as negras estarían un punto ou dous, dice il, antes de ser negras por completo. Esta proposta expositiva dual, que parte da idea da fotografía como pel da cultura contemporánea, podemos gozala ata o próximo 14 de marzo.